Saímos do noso mundo, onde só queda unha longa oscuridade e prodúcenos unha profunda tristeza. Buscando o verso esquecido, chegamos aos reinos feéricos da estuata de Danann. Alí atopamos a reiña Aine. Esa reiña é unha vella? Pode ser. E según falaba, era a deusa do amor, da fertilidade e do verán. Dis que ven. É a soberana da Terra do Sol? Por que o preguntas? E din que está asociada ao solsticio de verán. Depende. E Seika é a raíña das augas, das fontes e das flores. E logo, hostia. Esa raíña representa a luz brillante do verán. Pero alí non se atopa o verso esquecido. Seguirán buscando.